A Mancomunidade do Salnés lanza a segunda edición da súa revista do Programa Integrado de Emprego, unha publicación na que o organismo comarcal fai balance das actividades desenvolvidas polo programa. Ademais, complementase con entrevistas e con información de interese como os datos máis significativos da nova reforma laboral. Unha revista moi completa no que se fan distintos tipos de entrevistas. En este caso, temos unha entrevista feita a Ana Gándara, que é unha ex candidata do Emprega da cuarta edición, verdad, Begoña? E que é docente dunha das accións formativas que moi punteras, que é impresión 3D, e así mesmo tamén temos unha entrevista con un dos nosos formadores, con Jorge de Aeromar Drones. O programa está financiado en gran parte pola Xunta de Galicia. Dende a Administración Autonómica destacan o traballo da Mancomunidade e a importancia desta revista para dar a coñecer todas as tarefas que realizan. O inxenio, o talento e o traballo dos seus responsables xera unha sinerxia tan positiva para cumplir co obxectivo principal do programa, que pasa pola inserción laboral dos seus 100 participantes. A revista que hoxe se presenta, coa que me entretendrei seguro máis tarde, é un exemplo máis das moitas cousas que este programa integrado de emprego leva realizadas ao longo das súas 10 edicións. E que ademais esta edición inclúe un balance dos 10 anos de celebración deste plan integrado de emprego. 10 anos onde a orientación, innovación e contacto continuo coas empresas foron claves para superar o 90% de contratos por ano. Nos o que intentamos é que os nosos candidatos a través da formación e as prácticas se adapten o antes posible a estes incesantes cambios do mercado laboral. Temos unha base de datos de 714 empresas coas que temos unha relación directa, coas que estamos en contacto de forma continua e coas que vemos as evolucións das necesidades do mercado. E o que facemos agora de implantar o plan é adaptar eses itinerarios formativos ás necesidades do mercado. Na actual edición que está en marcha, os alumnos xa puideron realizar 18 cursos diferentes e 40 participantes xa foron contratados. O obxectivo para este ano é conseguir un 95% de contratos laborais.